Moi boas tardes, benvidos a Vigo a Debate. Un placer estar aquí falando hoxe de cultura, no amplo sentido da palabra. Vamos a tentar facelo, pero sobre todo de libros, de literatura, do mundo editorial en xeral, que, bueno, deixanos no noso país, en España, aquí en Galicia, dar datos de certo preocupantes. Imos analizalo desde distintos puntos de vista deste sector. Imos saudar, en primeiro lugar, a primeira convidada, Ledicia Costas, ela é escritora. Ledicia, moitísimas grazas por acompañarnos. A vos por convidarme. Saudamos tamén a Manuel Bragado, de feito, eu creo que coñecido por todo o mundo, por ler todo tipo de artículos. Por exemplo, estábamos falando agora antes de comezar o programa de fútbol, incluso director da editorial Xerais. Manuel, benvido, moi boa tarde. Moitas gracias, moitas gracias. E tamén coñecemos aquí en Vigo moi de preto a Xurxo Patiño pola súa labor na Federación de Libreiros e agora como libreiro tradicional donde os teñamos aquí en Vigo. Xurxo, benvido, moi boa tarde. Moi boa tarde, moitas gracias a vos. Bueno, dicía que imos tratar de analizar, porque aquí hai moito que rascar, verdad? Hai que falar de educación, do papel da administración, hai que falar do e-book, do libro electrónico, de moitísimas cousas, pero primeiro era, bueno, quería que tratase desde, Manuel, describirme, explicar nunha frase como vedes vos neste momento a cultura galega, como está neste momento, cal sería a radiografía? Temos expresado para diagnosticar o estado da cultura galega, da lingua galega, do libro galego, porque, bueno, son realidades que podíamos ir afondando, que padecemos unha mala saúde de ferro. Eu creo que nun momento como que vivimos de cambio, de tránsito, de modificación de moitas cousas no ámbito da cultura no mundo, non solamente en España, non solamente en Galicia, non solamente na nosa cidade, e tamén afectando a nosa lingua e a nosa cultura. Estamos en un proceso de cambio, de tránsito entre dous modelos, o modelo da cultura impresa, basicamente, e a súa distribución por medio de canles específicas e tradicionais, como pode ser, no caso do libro, o mundo da librería, un cambio que está creando incertezas, que está creando medos, que está modificando a nosa actividade. Mas tamén é certo que estamos vivindo un proceso de cambio, no máis concreto, no ámbito da cultura galega, con respecto á percepción do noso idioma e con respecto á percepción da nosa propia cultura, onde identificamos sinais moi preocupantes de retroceso. E eu creo que eso tamén hai que recoñecelo. E por riba, xa como, digamos, reflexión tamén deste proceso de dificultades que, se nos puxéramos a analizar os datos, pois reducironse a facturación das empresas editoriais, do que reciben os autores e autoras por dereitos de autor, lógicamente o negocio das librerías, pero tamén creo que hai outro cambio quizáis máis profundo, que é no propio público, no propio público e no seu comportamento. Claro, diso falaremos tamén. E eu creo que, bueno, son ámbitos para reflexionar con vagar sobre eles. Cal sería a reflexión de Ledicia? Imagino que afortunada, non? De bueno, pois poder traballar, seguir publicando Ledicia, pero como ves ti neste momento o sector cultural editorial concretamente? Bueno, creo que somos, en xeral, unha cultura de resistencia e que vivimos permanentemente na trincheira. Duns anos ata a actualidade eu percibo que, como apuntaba Manolo, que vivimos un retroceso a todos os niveis. E a cultura parece que non interesa, que a administración pública non lle interesa a cultura, a sociedade mesma parece que tampouco lle interesa a cultura, e hai que poñela en valor, e aí estamos, non, nesa pelexa. A ver se os arroxamos algo de luz. Xurxo?
Un pouco redundaría as mesmas ideas. Estamos a falar dunha situación un tanto... pedías unha palabra para definir, tal vez a palabra é esa encrucillada, ou podría ser metamorfose, porque un pouco a situación na que se atopa a literatura en xeral, a cultura toda, particularmente a de noso, a galega, é esa, unha situación que un pouco de certa precariedade, con poucos apoios, cunha especie de desbandada xeral arredor que non deixa se cadra peneirar suficientemente as informacións e crear un pouco para establecer uns criterios consensuados que nos axuden a manter en valor algo que é imprescindible, que é a cultura e a educación que vai da súa man, evidentemente. En ese aspecto, pois entendemos que seguramente quede moito camiño por facer a nivel social, basicamente. Esa laboura teñen que desenvolvela non só nós, que somos partes implicadas directamente no colectivo, senón tamén as administracións, que a súa función principal debería ser formar ao povo. En iso entendo que queda moito camiño por facer. Hai algún atisbo de esperanza? Quero dicir, se collemos esas cifras, eses datos que cada ano a Federación de Editores tamén decía a nivel nacional ou aquí en Galicia, pois se publican, é terrorífico, escabroso, porque son caídas constantes ano a ano tremendas. Os datos amosan que dende o ano 2008, a nivel de todo o Estado, en concreto os datos do Estudio de Comercio Interior do Libro, que é o que publica a Federación de Editores de España, a facturación do mundo do libro reduciuse en un 30%. É unha cantidade moi importante nun negocio moi que acada 1.800 millóns de euros. O que quere decir que a diminución é moi importante, pero aínda sigue sendo a primeira industria cultural española, e dentro do mundo das industrias culturais en Galicia, o sector da edición aínda sigue sendo, pois, probablemente, a pesar de ser o máis antigo, o que máis estructura industrial ten e profesional ten. Eu creo que iso é para ter en conta nun proceso, insisto, de retroceso e de cambio. Pero tamén poderíamos poñer sobre a mesa o crecemento do número de usuarios de bibliotecas públicas, por poñer un caso, que é algo que ao longo da crise é unha tendencia de incremento constante. E iso é algo moi alentador, porque a biblioteca probablemente ou debería ser a primeira institución cultural de cada comunidade local. Eso nos podía levar en concreto para falar do caso de Vigo, como temos un problema bibliotecario moi serio. Chamanlle prazas, pero non son prazas en sí, non? Porque non é ir a estudar a unha biblioteca, senón a moito máis, afortunadamente. Pero bueno, é certo. Unha biblioteca, as bibliotecas de as capitais europeas ou de calquera cidade media europea, pois é probablemente o espazo público máis visitado da cidade. Porque en unha biblioteca se pode ir a ler, se pode libros impresos, se poden consultar internet, se poden consultar soportes audiovisuais, e se poden, bueno, pues realizar, participar en un club de lectura, que é algo tamén moi alentador nos últimos anos. Despois falaremos máis de bibliotecas, o tiña notado, para falar tamén do papel de educación, das familias, do tema social. Xurxo, imagino que neste caso, bueno, pois vivindo en primeira persoa e padecendo estos datos dos que estábamos a falar, non? Desa caída tremenda nos ingresos por venda de libros. A situación no mercado libreiro concretamente é un pouco de certa laminación, no sentido de que pouco a pouco vanse perdendo determinados nichos que antes eran habituais de libros que se vendían nas librerías. Obviamente, as novas tecnoloxías influen directamente nese escenario por motivos obvios. Evidentemente, que non lembra antes as enciclopedias que había en cada casa, son residuos testemunhais, evidentemente, porque hai outras formas de acceder á información
que son máis prácticas. Ben, iso é unha parte mínima do problema. En realidade, teóricamente, seguramente o que nos afecte máis sexa a situación económica, que precariza un pouco a un sector que xa é precario de por sí, porque o sector editorial, como ben sabemos, non é o máis bollante do mundo. De feito, toda a xente que se move alrededor do mundo do libro, a mi grande parte, ao menos, ten unha componente romántica, está nun mundo que lle gusta por placer, e iso fai que sexa, como dixo no seu momento, le dice antes, un resistente, un sector resistente de trincheira, pero claro, hai que dar uns datos, uns resultados mínimos para poder seguir mantendo esa resistencia, e a día de hoxe cada vez se dificulta máis. Entendemos que o labor do libreiro é un pouco dar a cara do sector ante o comprador final, e sabemos que moitos compradores que antes eran fiéis agora polo menos manteñen o hábito, e iso non deixa de ser un consolo en certo sentido, porque segue acudindo á librería, non ten os recursos, por desgracia, para poder adicarlos aos libros, pero non deixa de cuidar ese hábito que lle vai manter, ou polo menos convida o espírito, que non é pouca cousa. Mentre sega ese hábito lector, non hai problema real. O problema real é cando se perde ese costume de buscar no libro un refuxio de lecer e de formación. En certa medida, iso tamén se está precarizando, e iso sí que é negativo de cara ao futuro, moito máis que cualquier outra situación. Leticia. Bueno, é que a miña situación persoal creo que é un pouco particular. Eu, nos últimos anos da parte, non, cando é a explosión da crise, a mí vaime mellor, ou seja, a miña situación é casi inversamente proporcional a que é a normal, non? Pero, bueno, creo que é un caso illado e algo totalmente circunstancial, pero sí que observo nas miñas compañeiras e compañeiros de escrita, do oficio, que hai moitas novelas, moitos poemarios, moitos libros que están nos caixóns e que se vai perder aí unha materia literaria importante, porque entendo que coa crise é máis complicado acceder ao mercado editorial. Tamén sei de persoas que ainda non teñen obra publicada e que lles parece absolutamente imposible prácticamente acceder ao mercado editorial. E eu creo que isto tamén é un pouco consecuencia da crise. Obviamente, pois non se sacan os mesmos libros agora que se sacaban hai 8 ou 9 anos aí, teñen máis datos os compañeros. Son mellores os que se sacan agora? Quero dicir, como sabemos o que custa, o risco que pode supor que ninguén compre apenas ese libro como editor, Manuel. A ver, as posibilidades técnicas tamén son posibilidades creativas, non? E probablemente... E despois preguntareivos polo prezo do libro, que non quero esquecerme. É máis fácil, polas posibilidades técnicas que temos, realizar tiradas máis reducidas, máis curtas, non? E iso é o que está permitindo aínda defender a liberdade de edición. Eu creo que iso é un dos elementos que pode ser positivo. É certo o que expresa Leticia, que en determinados xéneros é moito máis difícil publicar agora que hai 5 anos. E non só en Galicia e non só en galego. Pero nas editoriais a pregunta é, controlades máis que a obra? Bueno, a edición é unha conversación, é unha conversa que o editor mantén coa creación, coa sociedade, co lectorado, non? E probablemente nesa conversa que mantemos os editores, pois nun momento de crise como este se nos permiten menos erros, non? E nos mesmos é como quen está sometido a unha maior presión do mercado. Indudablemente este é un sector empresarialmente que se manexa con os marxes moi reducidos. E se cometes moitos erros, é dicir, cometer moitos erros, que o libro un título en función da tirada estimada polo editor, pois non acade unha determinada porcentaxe de ventas, pois probablemente non podes ou non poderás continuar publicando ese tipo de libros. Isto non podemos falar no mundo da edición nunca
en valores absolutos, 1000 exemplares en lingua galega dun libro de poesía sería un bestseller extraordinario, e probablemente en un libro de narrativa é unha tirada habitual en este momento, pero moi inferior a que facíamos hai 5 anos, cando nunca publicábamos menos de 1500, 2000 exemplares. Dicía, non sei se compartides opinión no tema do prezo do libro. Hai xente que di, falabades da crise, que caro, libros 15, 20 euros, non podo permitilo, pero bueno, unha persoa como Francisco Castro, que este verán falaba con nos en Radio Vigo Cadena Ser nunha sección sobre o tema de fomentar a cultura, enfadábase moitísimo. El non é futboleiro como Manuel Bragado para nada, pero dicía, bueno, que costa un abono para ser socio dun equipo de fútbol e a xente faino porque o disfruta e compensa. Pois un libro penso que compensa moitísimo máis. Non queremos aquí entrar en debate de si é ou non o mesmo, pero... É moi interesante, Noelia, que a reflexión que estás facendo. Indudablemente, que o concepto de caro é segundo para que o aplicamos, non? Indudablemente. Vou poñer un caso que sempre utilizo. O Celta de Vigo, por falar en termos futbolísticos, ten aproximadamente 22, 23.000 socios. O espazo que ocupa nos medios de comunicación e no interés da xenda pública fai referencia probablemente aos 22, 23.000 socios que ten. En Vigo só a biblioteca Xoseneira Vilas, que sirve, digamos, ou articula a Sociedade Lectora do Calvario, ten 11.000 socios. Pois a mí tamén me gustaría que houvese esa presencia social do libro desos 11.000 socios, esos 11.000 aficionados que por riba son das máis diversas idades. E co prezo do libro, pois probablemente pasa o mesmo, é dicir, se comparamos o prezo dun libro impreso, dunha baixada dun libro electrónico con outro tipo de produtos de lecer, pois se cadra estamos máis próximos a facer unha valoración máis xusta. Con todo, si que recoñezo que os editores neste entorno da crise temos unha responsabilidade de que os nosos produtos sexan o máis competitivos posibles e ter un precio o máis axeitado ás súas características. Penso que nos 2 últimos anos o incremento de prezos foi incluso considerado, se pode considerar como de crecemento na medida de que atendemos a edición en calidades probablemente máis económicas. Atenden as editoriais a esa realidade que pensas, Uso, discrepas? Eu discrepo non, estou totalmente de acordo con Manolo, pero Oxe, non vou a topar debate, Vigo a debate. Discrepo totalmente na consideración de que o prezo do libro se sacar. A ver, partindo da base de que o acceso ao libro é gratuito, e sempre o foi, porque aí están as bibliotecas das que fala Manolo, dice, bueno, agora hai que pagar un préstamo, un pago por préstamo de libro que é bastante... Que está pagando a administración pública. Que lo fai a administración pública, non os usuarios, é bastante testemunhal, que evidentemente os autores que son os creadores que manteñen todo este mundo necesitan vivir tamén, que aquí ninguén traballa gratis, non sei por que se vai pedir ao mundo da cultura que o faga. Entón, a diferencia está no que sempre se di, unha cousa é o prezo e outra é o valor. Ainda que o prezo sexa barato, se ti non valoras o que están a ofrecer, sempre che vai parecer caro. E a xente tende a pensar que como todo o digital tende a ser gratuito, todo o acceso á cultura ten que ser gratuita, o libro físico tamén ten que serlo, e non ten sentido ningún. Evidentemente, hai un proceso que é caro, e aparte hai que pensar que a precarización que se está a producir no mercado editorial é evidente, sobre todo a nivel galego.
os libros que eran máis productivos no sentido de que deixaban máis beneficios para a editorial non eran exclusivamente para obter beneficios tal, é unha reinversión, Evidentemente, se falamos dun selo como Xerais, Manuel Bragado nos poderá dicir que nestes momentos están editando moitísimo menos poesía, moitísimo menos ensaio, porque precisamente a liña de texto probablemente agora non obtén os beneficios que obtiñamos hai uns anos. Iso lastra o resto da edición, e con iso lastra a produción cultural. Entón, volvamos atrás. O prezo é caro, comparando con que? Eu non o penso, tampouco, se pero calquera bueno, persoa moita xente na casa, ás veces creo que pode ser tamén excusa, e outras non, outras, como dicíamos, haberá xente que antes mercaba máis libros e agora terá que buscarse a vida, indo a bibliotecas, ou o tema decíamos, de internet, pero bueno, que tendo tamén os índices de lectores que temos no noso país, parece que non ven de todo. Penso por aí o problema, non? Le dice, a ti que pensas? A ver, aquí, para min hai dous temas, aparte do que dimos... A ti preocúpate o prezo cando É que creo que é unha cuestión de prioridades. Eu, como cidadá, teño que saber se a cultura para min é unha prioridade ou non. Ou como se tivese fillos, pois, para min, a cultura dos meus fillos, pois é unha prioridade ou non. E logo hai algo no que eu creo que igual a sociedade en xeral, por descoñecemento ou polo que sexa, non reflexionan, non? E é un libro como unha torta, non? Que se divide en varias porcións. Un libro non é... Imagínate que un libro costa, eu que sei, 10 euros. Esos 10 euros hai que repartilos, pois, entre varias partes, non? Están os libreiros, están as editoriais, están as distribuidoras, e estamos, pois, as persoas que escribimos o libro, incluso os ilustradores, etc. Entón, claro, se facemos a suma e dividimos entre as persoas que levamos esa parte, canto leva cada parte? As imprentas, porque tamén pois, un libro ten moitos custos, as persoas que traballan como correctoras nas editoriais, e que claro, que hai un traballo de persoas que son un pouco invisibles, pero que tamén son profesionais que de feito, hai editoriais moitas que están pechando tamén aquí en Galicia, non? Evidentemente, sí. En Galicia e fora de Galicia o sector editorial sempre está un pouco a remeser, e por sorte de todos xeitos, inda que morran algúns, nacen outros. Hai que recoñecer que este é un mundo en constante ebullición, no sentido de que sempre hai xente que quere sacar proxectos novos, inda que saiba que non van ser especialmente rendibles, porque o que busca non é a faciana comercial, senón a vertente cultural. Esa especie de juno que é o mundo do libro, da cultura, fai que unha parte, inda que este mal, a outra sorría, e un pouco axuda a seguir coa rolda esta constante da produción e de creación de soños e de traballo alrededor da produción, da cultura, do lecer. Pero chega un momento en que é moi difícil botar a andar esa roda, e temos que esforzarnos entre todos. Non sei exactamente o que falabas antes da selección natural que se produce a hora da calidade literaria nos produtos editoriais, é moi relativo. Os editores sempre pretenden manter a súa liña de negocio e tentan apostar por cousas que consideran de calidade. Ás veces saben que non van ser rendibles económicamente, pero sempre buscan uns criterios que manteñan. Que tes que diminuir o número de títulos que editas, é evidente, pero non esquezamos que ao mesmo tempo que diminúen as editorias convencionais, aumentan os selos de autoedición, por chamalo de algún xeito, porque en realidade son servicios de reprografía ou reproducción digital que facilitan a publicación, que se cadra, pois, atopamos aí tamén verdadeiras alfaias literarias. O que pasa é que a peneira que se les aplica é moito menor, co cal é máis difícil atopar algo, pero ao final seguramente agora este máis socializado que nunca a posibilidade de que os autores noveles poidan polo menos achegarse ao público. Bueno, pois imos tratar de buscar solucións. Imos facer un alto e a volta
Imos falar de libro electrónico, digitalización do chamado libro de texto nas escolas, que deso sei que teredes tamén bastante que dicir, e do tema, bueno, pois social que dicíamos, non? E dicía Ledicia, eu si son nai, gustaríame tamén, bueno, pois invertir neste caso, non gastar, invertir en cultura, e os nenos aprenden moito por imitación, así que si están así estas cifras de vendas de libros, podemos imaginar pois a xeración futura que pode vir detrás como non poñamos remedio. Facemos un alto, respiramos, aquí hoxe non me está vendo moito debate, xa vedes, e continuamos.